A Xunta impulsa o primeiro proxecto de parque eólico mariño en Galicia. Estará a uns 10 km do porto exterior da Coruña e conta cun investimento inicial de 12 millóns de euros. Saúdos, boas tardes. É un dos acordos do Consello da Xunta que tamén aprobou que se instale unha nova planta de hidróxeno verde en Caldas de Reis. Crearánse 50 postos de traballo directos e centos indirectos. O presidente Rueda explicou que Galicia busca alternativas enerxéticas en plena crise global e que en 2050 o 100% da enerxía que se vai producir na comunidade procederá de fontes renovables. Estamos por enriba do objetivo marcado pola Unión Europea, que marca este 75%, pero para o ano 2030, aquí xa o temos conseguido neste mesmo ano, e seguimos camiñando con paso decidido para alcanzar a neutralidade. O Goberno aproba o primeiro paso para elaborar os presupostos do ano que ven, o teito de gasto. É un gasto histórico, 198.000 millóns de euros. O Goberno fala de contas expansivas para facerlle fronte á crise de prezos e pídelles aos grupos que apoyen a suspensión por terceiro ano consecutivo das regras fiscais, é dicir, que non se conteñan nin déficit nin débeda. O Executivo tamén anunciou esta mañá que vai aprobar un novo imposto o ano que ven. A ministra de Facenda di que será temporal e afectará aos que máis teñen. Ojalá pronto se retire Putin de Ucrania e seamos capaces de recuperar a normalidade, pero al igual que ha ocurrido en el impuesto a las energéticas e en el impuesto a la banca, trabajaremos en una fórmula temporal e posteriormente las circunstancias dirán si es necesario no prorrogarla. Hoxe Murcia aprobou unha rebaixa no imposto do IRPF para os que menos teñen. Reducirá o 4,1% deste imposto para as rendas máis baixas. Esta comunidade estuda seguir os pasos das tamén gobernadas polo Partido Popular, Madrid e Andalucía, que suprimiron o imposto de patrimonio. Os prezos dos combustibles volven caer, fano máis do 2% e incrementase a diferenza que hai entre o diésel e a gasolina, Mónica. Sí, por sexta semana consecutiva aumenta a brecha entre o diésel e a gasolina cunha diferenza de 16 céntimos por cada litro. Baixan ambos os dous carburantes, 4 céntimos por litro cada un. Hoxe pagamos pola gasolina 1,70 € e polo gasóleo 1,86 €. O Executivo teme que escaseen produtos esenciais por mor da guerra de Ucraína. Nas últimas horas, Moscou e Kiev realizaron o maior intercambio de prisioneiros dende que comezou o conflito. En Rusia hai máis de 1000 detidos polas protestas nas rúas e seguen as caravanas nos postos fronteirizos despois de que Putin chamase ás filas máis de 300.000 reservistas. En este telexornal mediodía falamos con María. É unha estudante galega que está de Erasmus en Roma. Leva unha semana na capital italiana e non atopa onde vivir. Ninguén lle quere alugar un piso. Xa son centos os estudantes españois nesta situación. Llevo aquí desde o martes pasado intentando que en alguna inmobiliaria me enseñen algún piso ou directamente me llamen, pero es que é imposible si ya no entro y por decir que busco apartamento para alquilar ya me echan y más si soy estudiante. En o barrio Vigues de Coia foi unha noite movida por culpa dun home que ameazou os seus veciños cun machete. Atrincheirouse no edificio e obrigou a unha ampla despregadura da policía e dos servizos de emerxencia que se prolongou durante case 3 horas. Finalmente puido ser arrestado sen chegar a ferir a ninguén e posteriormente ingresado nunha unidade de psiquiatría. O Camiño de Santiago segue batendo marcas. Faltan máis de 3 meses para que acabe o ano, pero xa se chegou a máis peregrinos que nunca. De feito, agárdase que hoxe mesmo chegue a Compostela o peregrino 350.000. Unha treboada repentina causou importantes asolagamentos na localidade madrileña de Ciempozelos. Así estaban as rúas, parecían ríos, xa ven. A auga arrasou todo o que atopou por diante. Os servizos de urxencia tiveron que atender máis dun cento de incidencias. Rematamos o verán sen cambios no tempo para as próximas horas aquí en Galicia. Únicamente destacar algunhas brétemas polas rías baixas e un aumento das nubes de tipo alto. O vento sopra máis frouxo. As temperaturas baixan un pouquiño, pero aínda se manteñen os valores altos, rozando, por exemplo, en Ourense, os 30 graus. Xoves 22 de setembro, comezamos.